Moi boas, mister. Primeiro, antes de nada, felicidades sobre todo polo gran nivel demostrado no día de hoxe, nun encontro que me imagino que vos marchades con un sabor amargo, porque remontando un resultado con un menos, sempre pensas que é un moi bom resultado, pero metendo ese último gol e deixándovos con ese mal sabor de boca. Bueno, sensación agridulce, pero contento porque o equipo estivo a un gran nivel. Pelexamos con un xogador menos durante non sei canto, creo que 60 minutos do partido. O equipo deu a cara e tivo as súas oportunidades para levarse o partido. Pena dese gol nos intres finais, pero bueno, dende logo que tamén é difícil defenderse ben durante tanto tempo, pero xa te digo, estou contento porque o rendimento do equipo foi moi bo. Falanos un pouquiño do tramo final, porque foi ao final, a reta final foi moi alocada, con xogadas de contraataque. Sí. Como vivías ti? Porque claro, fuche... Bueno, sí, hubo uns minutos finais que, a pesar de que estábamos con 10, queríamos o partido. Tivemos incluso despois de o 2-2 algunha situación de contragolpe bastante clara. Estaba o partido un pouco louco, bueno, ao final acabou en tablas, bueno, unha pena, pero xa te digo, estou contento porque o equipo traballou, pelexou, deu unha boa imaxe, sempre foi pola vitoria, a pesar de estar con un menos. Falanos un pouquinho xa do seguinte encontro, con este resultado, a verdad que tanto a tabla de abaixo como a tabla de arriba hoxe non se cumpliu casi ningún pronóstico. Como é ese equipo para o seguinte encontro? Ben, para mí ben, deste encontro creo que salimos cunha... É positivo para nós porque vin o equipo moi ben plantado, xerando oportunidades de gol. Creo que os 20-25 primeiros minutos foron moi bons, logo a pesar da expulsión o equipo mantuvo o nivel, por tanto contento e esperanzado de que o próximo partido en casa podamos dar un nivel semellante ou mellor e sacar os puntos. Moitas gracias. A ti.